mandades? Saudos de Iago Gordillo. Comezamos o episodio número 71 deste Recuncho Gamer Podcast. Estamos a martes 4 de xuño de 2024. Xa quedan... creo que igual estamos xa no... estamos en xuño xa. Quedan só dos programas. Sí que quedaban tres, quedan dous. Bueno, pues creo que quedan só dos programas para que remate a tempada, así que teñamos que pechar unha cousiña nesta temporada, que estamos aí cas xeracións de consolas, entramos na sexta e hoxe imos rematala. Así que un saúdo a toda a xente que está xa no twitch.tv/recunchogamer para seguirnos en directo, ou senón a xente que estades tamén no iVoox, Spotify e YouTube, donde tamén pues, podes deixarnos os vosos comentarios sobre cal foi a vosa experiencia con a primeira Xbox, que hoxe imos falar da primeira só, ou da Nintendo GameCube, que son as outras que nos quedaron fora desta xeración que conforman e completan a Sega Dreamcast e a Sony PlayStation 2. Aquí xa tedes un podcast separado. Así que nada, vos a far unha mini cosa que andan xa por aí polo chat, e xa saltou a primeira alerta de piratería. Non me refiro a que este con nos John, a mí que tal moi boas, senón... Boas, si eu pirata non son. Ainda que... Nada, ia decir un chiste, pero demasiado verde e non estamos no ceiro verde para facer este tipo de chistes. Boas, que tal? Nada, estabas aí un pouco Spider-Man tamén, pero co queixo. Xa parece que te saía aí un fío de araña do queixo. É que o cable destes cascos é bastante curtiño, entón fago que podo co que teño. Pois nada, estaba Farun dicindo por aí que tivo Xbox, que mercou unha tenda xa co chip incorporado. Non sei se se refire, imagino aos chips que ten unha consola, como todas as consolas que teñen chips e cousas destas. Imagino. Si, as consolas ou as vacinas da COVID. Vale, moi ben. Un saúdo a Miguel Bosé, que nos estará vendo agora. E un saúdo tamén a xente da Alita, que xa sabedes que levan xa toda a primavera con nós, e seguro que no verán pois tamén hai tempo para ler máis cousiñas aí na praia ou nos sitios onde leades cousas, así que pasarvos por Alita Comics, xa sabedes a saga de... Mira, me gusta chamarlle saga de tendas galega que tedes en Santiago na Rúa Nova de Abaixo número 2 e na Avenida Fisterra número 99 en Rúa Orzán 94. Están na Coruña estas duas últimas cousas. Alita Comics ou Little Wing, para que nos vexa desde Estados Unidos. Saúdo. Un saúdo a Idaho. Tamén teñen Alita Comics, que claro, cando pincho aquí a imaxe vai esa música, cando teñen Alita Comics tamén podes buscar cousas, como por exemplo hai un libro que lembro que era de Dolmen Editorial, que falaba da década dos 2000 aos 2010 de videoxogos, que hoxe, pues, para compensar, mira, mentras estedes de fondo, pois ides abrindo aí o libro e ves algunhas imaxes, por exemplo. Pois como sempre, gracias a xente a Comics, vos veña, pasade por ali e decides que de parte de Recuncho, todo quedar ben, todo sempre win-win, little win, que diría. Windows, neste caso, porque é Xbox, entón... Claro, sí, Bill Gates, os chips, está todo fiado hoxe, está todo... Windows... Sí, xa se entendeu. En fin, vamos a recuperar a música un poquinho. Nada, fai que non falo contigo aquí en cousas en directo e tal. Quería preguntarte se estás con un show ou alguna cousiña así recentemente. Sí, regalaronme polo meu aniversario o Mario 3D Land para Switch. Mario 3D Land máis Bowser's Fury. E estaba xogando el ata que se me estragou a tele. Non teño tele agora mesmo, estragouse, escarallouse. Unha tele xigante que tiña aquí, destas grandes, como tesouro de Randy. Estragouse, e agora non podo podo xogar en modo portátil, mesmo. Non é o mesmo. Bueno, pero é unha vantaxe que ten a Switch, por lo menos sigues. Estaba tirando das orellas. Como ainda non te vin, pues estaba facendo aquí virtualmente é certo. O aniversario que foi o día das letras galegas, porque é o día das letras galegas de verdade, que a xente non me felicita porque pensa que é mentira, pero é verdade. Que fin, o día das letras galegas. Galician Letters Day. Estás moi trilingüismo, bueno, trilingüismo non, bilingüismo non armónico. Estou moi anglófono. Eso. Nada, eu de xogos ando xa o bichedes algúns que estás no directo co Humanity, que me está encantando, que
que basicamente é un Chuchu Rocket gafapasta. É a definición máis rápida que se me ocorre. Un pouco de Captain Toad gafapasta tamén, o sea, ten un pouquinho así de todo. Para Goods tamén, que diría que mini cosa. Chuchu Rocket, que é dous Rocket, non? Sí, tamén é todo iso. Entón, hoxe, pois nada, de que imos falar? Pois de, bueno, lembrarvos a todo isto que en @reconchogamer poderos seguir en redes sociais e que tamén estamos, parecemos os do PC Fútbol un pouco mellor. Teñemos o vídeo da Retro Barcelona xa subido a YouTube, non o podemos publicar de momento por cousas de YouTube que estamos compilando, que dirían os de PC Fútbol. No, pero bueno, está xa subido, estará en nada disponible. Igual dosificamos aquí un pouco co podcast. Pero a diferenza do PC Fútbol vai estar en galego, non? Sí. O PC Fútbol, por certo, última nova, en Steam de momento non vai sair. Mandaron hoxe un correo a xente que comprou o xogo e van a mandar por descarga directa. Isto é maravilloso. Non creo que este galego tampouco, pero bueno, en fin. Eso moi ben, porque así, ao non ir por Steam, pois seguro que estás moito máis protegido cando queras facer unha devolución ou cousas destas, en fin. Sí. Seguiremos o caso dentro do que hai que seguir, porque tamén creo que estamos dando máis bola ao final do que vai ser isto, porque inserte gif do señor dos Simpson marchando nun helicóptero a pedais. Ai, que por certo, outro día foi a primeira vez que fumo fútbol na miña vida, o día 31, o partido da selección galega. Nunca fora a un estadio de fútbol ver un partido de fútbol. Xogou a selección galega e a primeira vez que fun eu ver a selección galega foi a primeira vez que a selección galega perdeu 2-0 contra Panamá. Ou 0-2, non sei como veis. Pero meteronlle 2 goles, vai. Pois seguro, eu creo que antes perdeu. No, é que o de fútbol tampouco tal. Estaba pensando, imos empezar con Xbox por unha cousa de cuestión cronolóxica ou todo trabucado e saiu antes a GameCube, non sei, a Xbox. Si que imos que Xbox, perdón, chamada antigamente Twitterbox. Correcto. O Caixa Xeo, Caixa Xiz. Veña, ahora, vamos con a música. Pois Xbox, que sería a terceira consola que chegou a esta xeración, que foi anunciada xa no 2000 e saiu finalmente en 2001 en Norteamérica, e en Europa e en Xapón chegou un pouco máis tarde, xa en primavera do 2002. Bueno, primavera, finais de febreiro en Europa e 14 de marzo ao revés, perdón, 22 de febreiro en Xapón, 14 de marzo en Europa. De prezo, pois estaba a $299 daquela, que foi máis ou menos o mesmo que costou a PlayStation 1, que este era un comentario moi dado. Non sei por que chamo Xbox, é unha boa cousa, pois é un castelanismo seguramente que nos ve aquí, que nos dime ni cosa. Xbox. Home, é que Xbox. Sí, é Xbox. O correcto. Chamo porque he tenido de deturpación da Coruña. Porque é a tua Xbox, non é a Xbox actual. No meu caso, non tivemos ningún dos dous, non tivemos Xbox ata, bueno, tía 360, pero a primeira non tivemos ningún dos dous. Eu a 360 porque me deixaron ata que se estragou, pero efectivamente. Eu as series tivena e retroactivamente sí que probei algún dos xogos da primeira época, bueno, da que de Game Pass e demais. Microsoft, bueno, pois entra neste caso no mercado de consolas xa cunha Sega morta, porque basicamente cando usa Xbox xa Sega anunciou que Dreamcast acabou a cousa, pero Microsoft xa andaba, por exemplo, colaborando con Sega na Dreamcast, porque de feito parte do non era que correra en Windows, pero bueno, digamos que a estación de traballo para facer videoxogos tal estaba baseada en Windows, co cal, bueno, pois Microsoft xa tiña aí un pouco o pé metido de como traballar con máquinas e todo isto, máis lado de ordenadores e demais, pero bueno, experiencia con consolas tiña aí con Sega un poquinho. Sería a primeira consola así que ten un pouco tirón producida por unha empresa estadounidense desde Atari Jaguar, non sei se que, bueno, Atari do que tiña de japonesa, así que bueno, era a incursión.
Se vos parecimos ver un pouco xa unhas imaxes, que aparte está Farun comentando un poquinho das consolas. Era un bicho grande, é unha caixa, bueno, é moi sería o equivalente a unha bebida enerxética feita con sola, eu creo. Un pouco ten esa actitude. Non sei se sí, ten é que é moi early 2000s, moi do comezos dos 2000 ese deseño. En plan, queremos ser guais e non chegamos a chachis. Que ten que ver tamén un pouco con iso o primeiro comando, o Duke, este que era gordo. Tamén é ese concepto. Imos ao mando, xa que nos comenta por aquí Farun, que el adorou da Xbox o mando aquel negro enorme, que é o que está na esquerda, que aquí por cuestión de escala pues parece máis pequeno, pero era máis grande, facemos caso, que como tiña logo a consola, que isto vou comentar agora, que tiña disco duro, é a primeira consola que ten disco duro per se. Había algunhas consolas como a Saturn que tiña unha pequena memoria con pila de estas de reloxo e demais, con batería de reloxo, pero a primeira que ten un disco duro para iso, para guardar partidas e tamén para descargas, pois bueno, foi a primeira que contou con disco duro integrado. Logo, por exemplo, a PlayStation sí que contou con un disco duro que se podía mercar aparte, a PlayStation 2. Pero iso, é que comenta Farun que a comunidade fixeralle moitas aplicacións que convertían nun centro multimedia e descargas definitivo. Así que era un pouco máis ordenador que a PlayStation 2. PlayStation 2 está un pouco máis limitado e de feito con modding e cousas destas pois aínda se poden facer cousas así bastante interesantes da Xbox. Que unha cousa, antes falache de Sega, non sei se vas comentar, pero ao principio houve intención de facer Xbox retrocompatible co Dreamcast. Que quedou en nada porque Sega non quixo, pero había intencións. Sí, que bueno, en fin, Sega estaba nunha situación complicadísima porque estaba con as débedas tolas e aí pasou que o que era o director, que agora non me vai sair o nome del, bueno, falamos del novo vídeo de Retro Barcelona, perdeu, o sea, antes de morrer, pois perdeu toda a débeda que tiña Sega, todo o seu carto foi para sanear as débedas que tiña Sega, entón, bueno, estaba outras cousas. Sí que hoxe podemos comentar tamén logo o nivel, o tema de neste caso Sega, pois eso, agora é como que Sega dividiu entre PlayStation 2, GameCube e Xbox, pois distintas liñas de cousas, de tipos de xogos. Había poucos que eran similares nas tres compañías. O máis chamativo no caso de Xbox é que xustamente en Estados Unidos, que é onde funcionou ben esta máquina, en Europa e en Xapón moi frouxo, pero en Estados Unidos tivo o suficiente para logo chegar a 360, que a 360 sí que foi a que funcionou ben en Estados Unidos, funcionou mellor que a Play 3, en a que logo se equilibrou un pouco os datos, pero bueno, de fama quedou mellor a 360. En este caso, claro, que fixo Xbox en Estados Unidos, o Shenmue 2 cancelou no pa Dreamcast, o sea, fixo que non saíra pa Dreamcast e para que saíse exclusivamente en Xbox. Cousa que non pasou nas edicións PAL xaponesa, que houve pa Dreamcast, e despois, bueno, non funcionou moi ben para Xbox, para tal. Pero bueno, é curioso que hasta tiñan esa colaboración de incluso, mira, o gran último xogo que iba a sacar case Dreamcast, pois en Estados Unidos foi para Xbox. Mas é que incluso o propio layout do comando da Xbox é o da Dreamcast, porque a colocación dos botóns A, B, X e Y ven dos da Dreamcast, que a súa vez ven do comando de 6 botóns da Mega Drive. Que é ao revés do que ten Nintendo. E as cores creo que non son as mesmas, sí que as cores varían, porque creo que o A de Dreamcast era vermello, o azul... Non estou falando de memoria, pero creo que cambian un pouco as cores. Demais, o sea, son as mesmas cores, pero cambiadas de orde. Pero as letras sí, están no mesmo sitio. E se te parece, imos ir cos xogos máis vendidos, que van ser un pouco os que, bueno, pues marcan bueno, os máis vendidos, que máis importantes que foron. E logo tamén vemos segundos que nos señalaron aquí a xente polas redes sociais e algunha cousa que se nos escape por aí que queramos comentar. Empezamos por o máis vendido, bueno, que foi unha franquía que foi a esta de Pili Pampín, como se chamaba? Sí, esta de O Halo canta... Ai, non. A de Pili Pampín non é esa, é O Halo cando canta el día.
Pois os Halo, Vale. concretamente o Halo 2 foi o máis vendido na consola, con 8 millóns e medio de copias. Neste caso xa saído pois case 2 anos, sí, aos 2 anos da saída da consola. Videoxogo de Bungie. Bueno, tanto o Halo 2 como o Halo 1 foron os máis vendidos. Xa falamos dos dous a vez. Pois eso, shooter, que eu, claro, non probei hasta os... hasta un dos últimos, pero sí que o que ten Xbox é que sí que a consola máis potente da xeración, nese aspecto sí que a nivel gráfico era máis competente, máis que a Play 2, máis que a GameCube, que Dreamcast. Neste caso, pois tamén funcionaron moi ben xogos que funcionaban ben en PC, os xéneros que funcionaban ben en PC, en Xbox, sobre todo moito first person shooter interesante aí por aí. Pouco máis comentar, que se vos digo, non entraron moito no Halo, para aquí teríamos que chamar a Farón ou algún destes que te xevades máis, pero en fin, que é unha franquía que é das básicas que cando falas de Microsoft, franquías de Microsoft. Chun. Nada, está buscando aquí imaxes para acompañar de Xbox. Logo chama a atención que hai aquí con que o Sneak King, que é o terceiro máis vendido, e a verdade é que este non o tiña no radar. Sneak King, que é un xogo de acción. Sí. Claro, non é mesmo que Burger King, non teñen que ver. No, este era un xogo de sigilo, de Blitz Games, de King Games. E a verdade é iso que non o teño, pero é 3,2. Pois é que é de Burger King. Sal o rei de Burger King aquí. Eu creo que a explicación é que seguramente viña con algún menú de isto. E saiu de feito, foi simultáneo para 360, creo tamén, ou versión para 360, estou vendo aquí. É un Hyper Gaming. Mira, que isto é un tema interesante. Efectivamente, é un videoxogo furtivo que saiu tanto para Xbox como para Xbox 360. E viña ca comida do Burger King. Do Burger King. Xa que saiu o chiste, era iso. Espera, vamos a ver o trailer, que isto sí que teño curiosidade por curiosidade. Que pinta tiña. Aí está. Isto, vamos con audio. King Games, claro, isto ten sentido. É como un barrio destos clásicos de Estados Unidos, nos que chegará o rei cabezudo este que tiña no... Os leñadores. Sí. He appears out of nowhere. Aparece de ningún lugar. You've always wondered who's behind the mask. Sí, efectivamente. Un cabezudo de estos de... Is you. When hunger strikes, it's up to you to strike back. Hide. Isto... Que fantasía de xogo! Isto é... Claro. Ten un pouco acabado do Sims 2. $3.99 only at Burger King. Claro. Home, normal que fose máis vendido. Boa, se ven Había aquí. Claro, que Burger King xa levaba facendo cousas en Spectrum de non sei que farún, que o Whopper Chase, o Whopper, bueno. En fin, que interesante. Logo no cuarto máis vendido temos o Fable, que eu creo que este ímolo deixa un pouquiño para falar máis da toda a franquía cando chegamos a 360, porque aí creo que xa tuvo as dúas seguintes edicións, e sei que Lara deste lle chana moito, chanar entender moito, porque fala coruño porque sí. Hoxe teño bilingüismo harmónico tamén. Pero bueno, sería a obra de Peter Molyneux, que tamén pues era un xogo de rol un pouco distinto, era eso, neste caso non é o que estamos máis habituados en PlayStation, que dominaba máis os RPGs xaponeses, senón que este ten outro corte, outro acabado. E logo xa entran aquí o Grand Theft Auto 3 e Grand Theft Auto Vice City, que neste caso pois saíron tamén en PlayStation 2, en este caso pois levaron 2,5 millóns. E logo outras das sagas icónicas de Xbox era un pouco para facer esa contrapartida a Metal Gear Solid, sería o Splinter Cell, pois o Tom Clancy o primeiro, Tom Clancy's Splinter Cell, porque está basado nas novelas bueno, non sei se está basado en novelas ou é a historia de Tom Clancy, pero en fin, que era feito por Ubisoft Montreal e neste caso sigilo, o sea que aquí temos todo first person shooter ou sigilo
ou Sixilo de hamburguesas. Un pouco xénero. Sixilo de hamburguesas é o mellor xénero que hai. Que non dixemos. Pero sí que o sea Fan Filter, pois era un pouco como, aparte de Sixilo, un pouco elevado ao que nos ofrecía o Metal Gear. Que pasa? Que logo a historia, pois, bueno, era un pouco máis seria, un pouco máis realista dentro do que é. E logo, un dos xogos de apertura de saída da Xbox, que foi aí tamén onde tirou un pouco de talonario Xbox, foi o Dead or Alive 3. Ainda era unha cousa que se podía xogar, máis a desvisualización de personas e tal, pero non era o que agora, é que xa é complicado. Bueno, pois foi o xogo de loita, que normalmente tamén aínda estamos nesa época que os xogos de loita, bueno, eu creo que a xeración que empeza a perderse un pouquiño, pero que os xogos de loita eran un pouco como ese xénero para ensinar as potencialidades da consola. Pasara con Dreamcast, que o Soul Calibur foi aí cando matou as recreativas, porque era unha reconversión mellor. No caso de Xbox, pois o Dead or Alive 3 sí que foi bastante chamativo. Creo que, claro, en PlayStation 2 estaba o Tekken Tag Tournament, que igual non era tan espectacular, pero sempre ainda é unha xeración na que os xogos de loita pois eran un pouco ese xénero para ensinar cousas. E imos con outro rol un pouco distinto, que tampouco é xaponés, pero que tamén é un xogo que está agarrando remake, que é o Star Wars Cabaleiros da Bella República, Knights of the Old Republic, que saiu pois tamén casi 2 anos despois de que saíra a consola, e tamén pois seguramente un dos xogos máis queridos do universo Star Wars que hai a día de hoxe. Creo que andaban co remake, que creo que está aí nun proceso que igual sai antes co PC Fútbol, pero tampouco apostamos moito. Que eu teño probado un pouquiño, a verdade que ben. O sea, a nivel de expansión de mundo, aparte creo que hai bastante consenso no fan de Star Wars de que é bo xogo. Vale. De Xbox, eu comentar tamén unha cousa que foi a grande cagada de Nintendo, que é permitir que Microsoft comprase Rare, que foi a grande desenvolvedora dos videoxogos de Nintendo 64, do Banjo-Kazooie, Banjo-Tooie, Conquest Bad Fur Day, Donkey Kong 64, e que nesta xeración foi comprado por Microsoft e os xogos que fixo Rare foron para Xbox. Sí, nesta ainda non reiniciaran o Banjo-Kazooie. Banjo-Kazooie creo que fora para o seguinte fora en Xbox 360, que non ten sentido ningún como continuar en iso, pero en fin. De feito, estou aquí buscando o de Rare. Non hai ningún xogo deles aquí nos 22 primeiros, que tampouco se sacaron así alguna gran cousa para a primeira Xbox, estou pensando. Pero en fin, claro. Bueno, por acabar o top 10, que o que decía, moitos xogos tamén que funcionaban en PC en Xbox tiraban un ben, Counter-Strike, 1,5 millón de vendas no posto 9. E outro xogo de Team Ninja, tiñamos o Dead or Alive 7, o 3, e tamén o Ninja Gaiden, que foi un pouco resurrección desa franquía, e foi un xogo que funcionou bastante ben, un hack and slash bastante dinámico, bastante puñetero de dificultade, pero ben. E logo, polo demais, pois, xogos deportivos tipo Madden 2005 ou 2006, algún de hockey. Tamén temos algún Call of Duty por aí, algún Need for Speed Underground, que xa estaba tamén aí con bastante cousiña. Bueno, os deportes, os Madden tamén son DEA. E imos con un que... No, sí. Espera, non é por ter prexuizos, pero ese top 10 ou top 20 é moi home... Cortouse, pero entendo o que ibas a decir. Que Xbox, ao final... Sigo un pouco que tiña Sega. A ver se volve John, que tú falando só. Hola. Xa olviches, pero sí. Sí, dicía que é un pouco heterobásico. Un pouco home branco cisetero. Sí, aparte Estados Unidos tamén, que é un perfil moi claro de xogos que hai aí. Se te parecimos ir con comentarios que nos deixaron xa de algún xogo máis, por exemplo, o propio Farún, creo que comentaba o Project Gotham, que estou falando de memoria, a ver se é verdade que fino aquí os comentarios. Efectivamente, Project Gotham era o primeiro que mencionaba. Aí estás. Hola, que tal? Ai, que me está fallando isto. Hola, que tal? Nada, ahora creo que ben. Nada, dinos que o Project Gotham, o Splinter Cell, que xa falamos, e logo o Dance Dance Revolution. Estou pensando, Dance Dance Revolution... Sí, o Dance Dance Revolution con alfombra. Tamén o Abe's Odyssey... Ese vou falar eu despois tamén. Vale.
Do Dance Revolution, vale. E logo o Halo e o 13. Que estou pensando, o 13 pensei que era de Wii. É un de cel shade, un baseado nun cómic, creo, se non estou trabucado. Todo isto. Dito todos estos, o Project Gotham volvía, esto viña dun xogo de Dreamcast que era o Metropolis Street Racer, creo que era o mismo equipo. Logo fixo o Project Gotham en Xbox, que creo que tuvo 3 ou 4 edicións. Pero bueno, o que tiña de particular o Project Gotham é que metía tamén o tema de derrapar e conducir de unha certa maneira, como que che daba puntos, entón non era só quedar en boa posición, senón tamén que tiñas outra serie de puntuacións paralelas nese aspecto. E logo xa tiñamos o Gran Turismo que facía iso, pero bueno, este tamén xoga moito con escenarios reais e incluso con tempo no mesmo momento que estás xogando, o sea, na mesma hora. Chámase Project Gotham porque gozas, non? Facendo ese tipo de... ¿no? É que esperaba un chiste de Batman, sorprendíchesme agora. Non sei que responder. É que non era fácil. Máis respostas que nos puxeron por aquí. Mira, Diego Bouzón non me coñece, parece ser. Ninguén o vai decir. Un port do Shenmue 2. Pena que non o fixeron coa primeira parte. Bueno, se falamos do Shenmue 2, hai que decir que a versión de Xbox viña cunha película que che resumía un pouco o Shenmue para todo isto. E temos un comentario máis no Twitter que nos di de Xbox, que é o Adrianciño. Xbox. Sí, vou botar así todo. Non é Twitter, é X. Pois nada, Adrianciño dinos que o Fable, que xa mencionamos, o Halo e o Soul Calibur 2, que o Soul Calibur 2 é un caso curioso que podemos mencionar igual despois, que o Soul Calibur 2 foi multiplataforma, pero con personas exclusivas para cada unha das edicións. Se non lembro mal, en Xbox estaba Spawn, o personaxe este de banda deseñada. En GameCube estaba Link. Sí. E en Play 2 creo que era Heihachi. Heihachi, sí. Eu creo que era Heihachi, que é unha cousa curiosa. Pois nada, por comentar un pouco máis da propia Xbox, iso, máis ou menos o tempo de vida, pois lévanos ata 2006, no que aí xa chega a reemplazo e demais, e vendeu un total de 24 millóns, polo menos cos datos de esa data, de 2006, 24 millóns de consolas vendidas, que tes o dato é máis ou menos que, un pouco máis que a GameCube, creo que un pouquiño, pero bueno, 3-4 millóns. Non manexo datos de vendas. Creo que o que teño aquí son 21, casi 22 de GameCube, o sea, uns 3 máis. O sea que, máis ou menos un empate técnico. Que pasa? Que en Estados Unidos sí que, pois, gran parte do que vendeu foi Estados Unidos, todo en Estados Unidos, sí que opacou un pouco máis a GameCube que igual noutros territorios. Se che parece... Xapón, se te digo que non cheiraron nada. No, Xapón, Xbox super residual, incluso, bueno, a día de hoxe non sei se está un pouco mellor a cousa, pero aún era unha cousa moi marciana. Imos con GameCube, se te parece. Así que vou meter aquí música. Vamos coa mellor consola desa xeración. No, xa fixamos o podcast de Dreamcast. Entón, GameCube, que chega canto de máis tarde. Bueno, non chega moito máis tarde, estou pensando, claro, estou aquí dando dato. Realmente no Xapón en setembro de 2001, en Norteamérica en novembro de 2001 e en Europa en maio de 2002. Sí, en Europa sí que se máis tarde, pero logo no resto de territorios, pois case a par en Estados Unidos e en Xapón antes. Sí. A GameCube, por que recibe o nome GameCube? Por que un cubo? Sí, é unha lunchbox. É unha caixa para levar a merenda, ten unha asiña e todo para collela. Está moi ben. Está moi ben pensado. Dicir que originalmente valía 20.000 pesetas. Non sei canto iso en dólares americanos nin en yens, pero eran 20.000 pesetas. 199 dólares costaba, o sea que era 100 dólares máis baratos que aquí. 20.000 pesetas. Vale. Que eu tive en esa consola. Esa, xusto esa, nesa cor que aparece aí. Vale. Espera, ui. A escaleta non te me perdas. Ben. A nivel técnico, a GameCube
non era tan potente como a Xbox, mas era bastante potente. Tiña un procesador IBM Power PC e unha GPU de ATI que lle proporcionaba uns gráficos moi bons. Que significa o que acabo de dicir? Non o sei, pero aquí está escrito. Entón o digo. Vamos a falar primeiro das cousas extrañas que fai Nintendo, dos accesorios. Primeiro, Nintendo pode usar DVDs, non? Como o resto de consolas. Bueno, a Dreamcast ainda usaba GD-ROMs, pero porque é máis bella. En Xbox e PlayStation 2 usaban DVDs. A GameCube que usaba mini DVDs de 8 milímetros, 8 centímetros, 8... mini DVDs, que tiñan 1,46 gigas de capacidade só. A excusa era que así había menos piratería, spoiler, teño unha GameCube pirateada, e tamén que os tempos de carga eran menores, o ser máis pequeno o disco. Máis, en fin, cousas de Nintendo. Cousa interesante de... Perdón, que eras dices? Non iba a decir nada, estaba pensando se iba a ser realmente máis rápido, que realmente o que pasa é que como hai menos datos ten que viaxar menos por todo o CD. Eu creo máis que se sexa máis rápido é por cuestión de que é máis pequeno o CD, non por rapidez de lector, creo. Sí. Pero bueno, sí. De feito, iso deu problemas tamén con algún xogos multiplataforma. Chegou a haber tamén xogos en varios discos. Estou pensando no Enter the Matrix, por exemplo, que eran 2 discos, mas era bastante caro de producir os discos, entón, en fin, cousas curiosas da GameCube. No desenvolvemento da GameCube estaba pensado para que a GameCube tivese capacidade de 3D Estereoscópico. Estereoscópico, iso é. Só que para ver ese 3D, que é o que ten a 3DS, a Nintendo 3DS, para ter ese 3D facía falta unha pantalla especial. Entón, Nintendo decidiu que non lle saía en conta, entón, o modelo final da GameCube, o que se comercializou, non ten esa capacidade. Aínda así, o xogo Luigi's Mansion foi desenvolvido con esa tecnoloxía. O Luigi's Mansion da GameCube ten capacidade para ser xogado en 3D estereoscópico. Despois, que outras cousas interesantes tiña a GameCube? Temos o comando da GameCube que ten un layout, unha forma especial. Que foron feitos os botóns, os míticos 4 botóns, ao redor do botón A. Porque Miyamoto dixo o que máis se usa é o botón A, entón pómolo no medio, e despois o seu redor xiran o resto. O B, o X e o Y. Ten unha cruceta, un D-pad, que é unha merdiña pinchada nun pau, que é exactamente o mesmo que tiña un primeiro modelo de Game Boy Advance, só que neste comando é super incómodo de manexar, entón bastante malo. Se para xogos en 2D que usan o D-pad, é mellor usar o Horipad, que é un pad específico que saiu para xogar xogos 2D, que tamén está moi ben para xogar co Game Boy Player, os xogos da Game Boy. Porque, spoiler, a GameCube tiña un adaptador que era Game Boy Player para xogar xogos de Game Boy e Game Boy Advance. Pero estamos falando do mando. O mando tamén tiña botóns L e R destes... Como se chama isto? Que, segundo premes máis ou menos, ten... Analóxicos, o sea, con percorrido. Un percorrido, sí. Teñen así e despois teñen o clic final. O sea, teñen percorrido e clic final. Ten o botón Z, que é o gatillo, rodo da... Eso ten un lado, non? Que eso é unha cousa rara. Claro, porque non é un L2, R2, é o gatillo. O gatillo que tiña a 64 aquí, debaixo do tal, agora está aquí. E os botóns C, os 4 botóns C de 64 convertéronse nun joystick amarelo. Que é máis pequeno que o outro, entón non é como o resto de consolas que teñen os dous joysticks máis ou menos iguais, este ten este amariño máis pequeno, por outro lado. Iso mando é moi ergonómico, moi cómodo. Hoxe en día é lembrado como un dos mandos máis cómodos e aínda hoxe en día continúa a ser usado pola xente que xoga o Super Smash Bros. Incluso estes mandos son compatibles coa Nintendo Switch usando un adaptador para poder xogar o Super Smash Bros.
Comentaches que estás manexando ese mando sen facerte un lío como cos cascos, porque co dos fíos. Efectivamente, este comando en particular é o Wavebird, que é o comando sen fíos da GameCube. Segundo din pola internet adiante, é dos primeiros que foi un éxito comercial. Que significa iso? Non o sei, mas aí está. A diferenza de outros que viñeron antes, os comandos en fíos que hubo para Sega Saturn, para Mega Drive e para outras consolas, usaban infravermellos como comando da tele, non? Aí está. Entón, ese tipo de mandos tiñas que estar todo o tempo apuntando para o receptor para que chegasen ben os inputs. Este usa radiofrecuencia, como os coches de radiocontrol. Entón, ten varios canais que podes escoller con esta rodiña que abaixo, ten o receptor outra rodiña, escolles o canal, conectas automáticamente e funciona moi ben, ten moi poquinho lag. O único malo que ten este mando é que como funciona con baterías AA, para que tivese unha mellor vida, unha mellor capacidade, que durasen máis as pilas, o que fixeron foi quitarlle o rumble, a vibración. Entón, este mando non vibra. É o prezo que hai que pagar por ter un dos mellores mandos inalámbricos, sen fíos da historia. Que é un tema este, porque, claro, Xbox ainda sigue con iso. Que isto é unha cousa... Xa. Ben, despois, outra cousa interesante que tiña a GameCube era a conectividade que tiña coa Game Boy Advance. Que era de dúas maneiras. Primeiro, tiñas o Game Boy Player, que é un add-on, un complemento que se pon pola parte de abaixo da consola, e que che permitía, que era prácticamente unha Game Boy Advance feita a medida para encaixar aí, e permitía xogar na televisión a todos os xogos de Game Boy Color e Game Boy Advance. Tiña incluso ata un porto por cable link para poder xogar multixogador con Game Boy Advance e todo. Mais o máis lembrado é a conectividade que tiña coa Game Boy Advance en sí. Tú podías usar a Game Boy Advance como se fose un comando, non? Só que non era usado como comando, senón era usado para recursos especiais. Por exemplo, nos ports que houve do Sonic Adventure 1 e 2, como a GameCube non ten Visual Memory Cards, como tiña a Dreamcast, o que era usado era esta conectividade coa Game Boy para poder pasar os chaos os xogos de Sonic da Game Boy Advance, que tiñan un Tiny Chao Garden onde podías crialos e despois enviálos de volta para a GameCube. Sí, como uns tamagotchis. Moitos outros xogos... xente que non... Efectivamente. Moitos outros xogos tiñan outro tipo de usos para iso. O que máis usaba se cadra esta tecnoloxía foi o Legend of Zelda Forest Words, que é un Zelda tradicional en dúas dimensións, pixelado, que tiñas na pantalla de televisión o mapa xenérico, non? Con todos tal, e despois cada un na súa Game Boy Advance tiña a súa propia xeneliña para cando se metía nun sitio que estaba só tal, para estar só separado do resto. E xa está. Da Game Boy Advance non teño máis que dicir. Tes algo máis que engadir tú aquí neste aspecto? Se non paso a falar de outra cousa. No, de Game Boy Advance non, pero periférico. Pero iso, a infraestructura para xogar a ese Zelda pois era interesante, que precisas carro portátiles, a GameCube. Entón, bueno, que sendo un Zelda... Dicir que despois sacaron ese xogo, chamaronlle Forest Wars Anniversary Edition, sacarono para DSi, gratis durante un período de tempo moi curto. Entón, a xente que pudo descargar nese momento teno, o resto da xente, pois... Piratería, cuando serás mía. Pues estamos do parche todo o día, Si, ó. Ben, máis cosas que tiña a GameCube. A GameCube tiña un adaptador de banda larga. Non viña incluído como na Dreamcast. Na Xbox non sei se viña tamén incluído de serie. O modem, estou pensando ahora, creo que sí. Sí. Pois na GameCube era un periférico á parte, que foi usado, xa que estamos falando de piratería, foi usado no comezo de todo, foi o primeiro como se chama isto? A primeira maneira que houve
primeira maneira que houbo, o exploit, foi o primeiro exploit que houbo para poder piratear a GameCube, ese adaptador de banda larga. Vale, que xogos utilizaban esta adaptación? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 8 xogos da GameCube. 8. De todo o catálogo, 8 xogos. Cantos desses xogos usaban este adaptador para xogar online? 2. O Phantasy Star Online, episodios 1 e 2, que viñan xuntos, Sí. máis o Phantasy Star Online episodios 1 e 2 Plus, que saiu no Xapón, é o mesmo xogo, máis Que son o xogos Phantasy de Star Dreamcast. Online episodio... Sí. Máis o Phantasy Star Online episodio 3. Eses son os xogos que podes xogar por internet. Era unha ampla variedade de xogos. O resto de xogos o que tiñan era que usaban este adaptador para xogar en LAN, en rede local. Cousa que é pouco útil, porque necesitas ter moitas GameCubes, moitas televisións, todas nun mesmo espazo físico para poder xogar. O que máis partido lle tira a isto se cadra é o Mario Kart Double Dash, que podes conectar ata 8 GameCubes. Pola maneira en que se xoga o Mario Kart, en cada GameCube poden xogar 2 persoas, entón podes xogar 16 persoas en 8 GameCubes, con 8 televisións. Cantas veces na vida da humanidade existiron 8 GameCubes e 8 televisións unidas por cable de red local no mesmo espazo físico? Penso que moi poucas. En casa de Mais a Miyamoto, posibilidade igual unha churrascada de GameCube daquela época. Despois, outro periférico interesante que tiña GameCube era o micrófono. Micrófono que foi usado por un total de 1, 2, 3, 4, 5, 6 xogos. 6. O micrófono conectábase no porto das memory cards, da segunda memory card. Foi usado principalmente no Mario Party 6 e 7. Despois foi usado nun xogo de Karaoke Revolution Party. Foi usado no Odama, que non sei que xogo é ese, no Chibi Robo, e nun xogo exclusivo do Xapón. Entón non hai tirar moito rendemento. Basicamente, pois, mítica cousa que fai Nintendo, periférico que fai porque lle apetece facer unha trangallada, e despois non usa para nada. E por último, o último periférico que quero falar é o tapete de baile o tapete de baile do Dance Revolution, do DDR, porque para GameCube existía o xogo Dance Revolution Mario Mix. É verdade. Que tiña cancións de franquías de Nintendo que bailabas nunha alfombra de baile e na pantalla aparecía Mario bailando e facendo cousas, mentres tanto. Era curioso. Mareadas. Sí, pero só ese xogo era compatible co tapete de baile. Non sacaron máis. Por que pa que? E despois, aparte disto, falar, se queres falar, aí está. Aí podedes ver como é. Tens que imaginar a un tipo, ou unha tipa, ou un tipe, bailando nunha alfombra destas con 4 freches, ao mesmo tempo que soa esta canción. Sí, aparte é a época, creo que pegou, que principios dos 2000, que eu este xoguei no PC e xogaba co teclado só. Entón era moi curioso. Creo que Eu teño a alfombra. Sí, Step Dance. Eu teño a alfombra de baile do Step Dance para PC. Teño aquí, aí de funciona. Step Manía creo que era o que xogaba eu. Step Manía, sí. Xuntei Step Manía con Dance Revolution, perdón. Con Dance Revolution. Sí. Eu teño alfombra, se algún día que ves a miña casa quero xogar, podo sacar, alfombra, digo. Se atopa a canción do grupo que tiña daquela que fixéramos coreografía para xogar no Step Manía, pois pues se incluíamos aí. Que eu teño unha de Play 2 tamén que debe andar por aí. Pois un día facemos duelo de bikes. E por último, Iago, a Panasonic, que? No, sí, dice que, non Q. Panasonic Q. Aí está.
que era, pues bueno, un dos varios modelos, porque hubo varias cores de GameCube e todo isto e demais, igual que Xbox tamén ou algo variante, pero isto era unha en concreto que se xuntou Nintendo con Panasonic e bueno, basicamente Nintendo que cedeu a tecnoloxía Panasonic para facer unha consola multimedia, que neste caso xa tiña DVD. Ves aí unha rama de DVD. E nada, pois ideal para ponerte a xogar a GameCube mentras coitas a Melendi, que imagino que era o que se escoitaba daquela. Pero en fin, está chulo, ten a pantalla LCD. Ten a pantalla LCD que está curiosa e hai un ano museo do videoxogo, así que se pasades por ali, que volan normalmente se tiran dela para poñer cousas de GameCube. Xa tiran dela, pero senón que vos ensinen ali e todo isto. Claro que xa se va un pouco máis cara, porque tamén teña Dolby Digital e demais, máis movidas por aí. Bueno, os botóns dos laterais son ecualizacións, baixos, presets de cine, videoxogo, demais, estou lendo por aquí. Pero en fin. Ecualizacións de segundo grado, X é igual a máis menos B cadrado. Sí. Imos cos xogos. Queres destacar algún e logo imos cos... Vamos cos xogos. Ia a falar do top 10 de xogos. Top 10 de quen? Top 10 non, top 10, sí. De xogos da GameCube. Pero teu. Máis vendidos. Non, vale, máis vendidos. Ia a falar. Vale, pues vale, vamos. Espera, unha cousiña rápida, simplemente por comentar o legado da GameCube, así xa digo agora e non queda para despois. A Wii, basicamente, é unha GameCube un poquinho actualizada, un poquinho máis de memoria, un poquinho tal. De feito, os que teñades a Wii, os que coñecedes a Wii, veredes, sabedes que ten, abrindo unha plaquiña, ten os portos para os comandos da GameCube e para as memory cards e todo. Na práctica, era unha GameCube. E o desenvolvemento da Wii, de feito, comezou na GameCube. O prototipo dos mandos, dos comandos da Wii, do Wiimote e do Nunchak foron para GameCube. Non sei se tes aí a imaxe. Dos Nunchakos non, ahora mismo non. Pero bueno. Non, a imaxe que che puxe aquí na liga toda vale. Sí, perdón, pues vou ahora. Para que se vexa como era o prototipo. Da pantalla por aquí que non vexo. Creo que isto aquí. Entón, resolvendo unha dúbida que sempre me entra, se teño unha Wii e lle meto un videoxogo de GameCube, iso tira, non? Perfectamente. Non hai que comprar nada e demais. Non. Só que tens que ter un comando da GameCube para poder xogar. Vale. Non se pode xogar con a Wii. Vale. Aquí vemos como era o prototipo. O Wiimote conectábase ao porto dos comandos da GameCube. Se vos fixades ten os mesmos botóns que a Game Boy Advance SP, que é curioso. E o Nunchak, que ven sendo como a parte central dun comando da 64 sen o resto de cousas, con un joystick, conectábase na entrada da memory card. Así foi como comezou o desenvolvemento da Wii. O que despois deu unha Wii, que foi a grande revolución. Wii que, por certo, tampouco tiña soporte para DVDs, mas no caso da Wii, que sí que usaba DVDs, non podías ver filmes en DVD, porque Nintendo non quería pagar o canon que había que pagar para iso. Pero está preparada. Se a pirateas, podes ver DVDs tamén. É dicir, que a GameCube, a Wii e a Wii U comparten estrutura, como se chama iso? Tripas de dentro, cousas que teñen o mesmo. Sí. Entón, a Wii U pode nativamente correr xogos da GameCube, só que non o fixeron compatible porque Nintendo non quixo. Entón, se lle metes un disco da GameCube a Wii U non funciona, mais pirateando, podes xogar, non é emulación, senón que é nativo, porque usa a mesma, non sei a palabra, a mesma infraestructura, non sei, o mesmo sistema. Sí. Sí. Entón, iso que a GameCube aínda durou moitas máis xeracións no corazón de outras consolas posteriores de Nintendo. Foi pouco vendida a GameCube, foi das menos vendidas de Nintendo, e agora que eu penso, a súa sucesora, que a Wii, foi das máis vendidas da historia, e a sucesora da sucesora, que a Wii U, foi aínda menos vendida que a GameCube. Entón Nintendo vai de arriba para baixo, vai unha boa, unha mala, bueno, a GameCube é moi boa, pero vai unha exitosa, outra pouco éxito.
Sí, aparte a Nintendo 64 xa non fora moi alá. Polo tema do cartucho, pois quedou unha cousa que, claro, non era fácil facer xogos multiplataforma para ela, que, bueno, a multiplataforma naquele momento era PlayStation, despois se xuntou con Dreamcast, incluso Play 2, porque hai xogos, están varios, pero sí que estas decisións de tirar un pouco polo seu lado de Nintendo, pois xa Nintendo 64 temos un bo recordo dela, hai xogos que son icónicos que marcan cosas na industria, pero que sí que é un sistema que tiña problemiñas polo tema da capacidade do sistema no que estaban baseados os xogos ou polo cartucho. E a GameCube é o que dis. Creo que sí que en Europa no comentarios hai máis comentarios, máis respostas para GameCube que para Xbox. Creo que aquí casi incluso creo que sí que está mellor valorado, casi máis coñecida que a primeira Xbox, pero sí, eu dos que teño máis ganas de meterme na librería do que provei dele, para min pareceme das máis interesantes. Tenxo, de feito, agora Nintendo está tirando moito de xogos da GameCube para facer remasters ou remakes na Switch. Moitos dos xogos están saindo, os Pikmin, o Metroid Prime, están saindo na Switch e son remakes de xogos de GameCube. E no futuro vai haber máis, segundo parece. Vale, imos cos máis vendidos a nivel global. Xogos máis vendidos. Dicir que a GameCube, aquí a dicir que aquí en Europa tivo bastante máis éxito e que mesmo houve moitos xogos que saíron no Xapón e na Europa e non nos Estados Unidos, como o Doujin the Giant, por exemplo. O Baten Kaitos, creo. E no Xapón tamén. E Baten Kaitos. Se baten ben. Non estou seguro, creo que igual sí que saiu. Bueno, sí. Bueno, top 10 de xogos máis vendidos. Despois engado eu algún que me gusta a mí. Primeiro, o Super Smash Bros. Melee. Melee non de que me estea lendo a mí, senón que se chama así, Melee, que é considerado ainda a día de hoxe o mellor Smash Bros. Polo menos é o que ten unha maior comunidade de gamers detrás. Que máis dicir? É a secuela do Smash Bros. De 64, é un xogo de pelexa barra plataformas, con todos os personaxes de Nintendo. Esta foi a última que tivo só personaxes de Nintendo. A seguinte, a secuela deste xogo, que saiu para Wii, xa tivo personaxes que eran de franquías de fora de Nintendo. Neste caso son só personaxes de Nintendo. E o xogo paga moito a pena. Que é un pouco onde arranca, porque a verdade que o de Nintendo 64 foi unha cousa, un experimento un pouco para probar que tal funcionou, tuvo boa acollida a parte de xogabilidade, pero aquí xa empeza a pillar personalidade un pouco tamén, o ter un modo historia máis traballado e demais, non? Sí, bueno, modo historia pouco, pero tiña modo aventura, que daba máis tal. Non tiña unha historia como tal, a historia meteron no de Wii, o Space Emissary, que se chama. Mas este é como o padrón polo que foron feitos o resto de Super Smash Bros. Este é como o gol estándar. Vale, segundo xogo máis vendido da GameCube. Como non pode ser de outra maneira, os xogos máis vendidos de todas as consolas de Nintendo son os Mario Kart. Neste caso, o Mario Kart Double Dash. O Double Dash é dos Mario Kart o que ten máis personalidade tamén. Porque é o único en que en cada kart hai dous pilotos. Un que é o que conduce e outro o que manexa os ítems, os obxetos. Que se manexas tú só os dous personaxes, podes trocalos con un botón, ou pode ser que unha persoa estea manexando o piloto que conduce e outra estea con outro comando dedicándose a tirar os obxetos. É moi divertido. Moi recomendado. Incluso, porque outros xogos de Mario Kart xa están obsoletos ou haber xogos mellores de Mario Kart. Non, o Mario Kart 8 Deluxe fixo que estivesen obsoletos a maior parte dos Mario Kart antigos. Non o Double Dash, porque ten esta mecánica diferente que o fai bastante diferente do resto. Xogo número 3, non me vou liar máis. Xogo número 3, Super Mario Sunshine. Super Mario Sunshine, que é a secuela do Mario 64. Iago, tú estás xogando a él, non?
Sí, ando niso. Que pasa, o vídeo vai sair cando a PC Fútbol, pero sí. Eu o que lle valoro máis con respecto a outros Marios, que tampouco os probei todos, é que me dá unha sensación de mundo cohesionado. O de estar na illa esta Golfiño, sería Golfiño chamase, non? Sí, prácticamente. A min funciona mellor nese aspecto porque me parece que está máis cohesionado. Non é un hub, salto dun sitio que non ten nada que ver, salto a outro sitio que non ten nada que ver. A ver, hai momentos que canta un pouco máis, pero sí que ten esa parte de que isto nunha illa que exploras cada recuncho que ten e demais. Entón eu niso valoro yo. Logo, depende se che gusta un pouco o tema da mangueira esta, que é o principal reclamo a nivel de xogabilidade, pero eu creo que é bo Mario. É un bo Mario. É un bo Mario. Vamos ao seguinte xogo. O cuarto xogo máis vendido foi o Zelda Wind Waker. E aquí un poquinho de historia. Cando presentaron por primeira vez a GameCube, sacaron nun E3 unhas imaxes dun protótipo, non? Como de un xogo de mostra en que se vía un Link combatendo contra un Ganondorf cuns gráficos moi realistas, non moi estilo Ocarina of Time, melloras máis, só que con moita máis fidelidade gráfica. Entón a xente flipouse moito. Que pasa? Que despois Nintendo decidiu ir noutra dirección e sacaron o Wind Waker, este o trailer que mostraron, que flipada. Demo, sí, iso. Pero era unha demo non xogable. Entón non trae. Ben, eso que despois, finalmente, o que sacaron foi un xogo feito en cel shading cuns gráficos bastante infantís, poderíamos decir. Eu non chamaría infantís, mas foron concebidos no momento como infantís. É de dicir que o cel shading fixo que ese xogo embellecese moi ben, como o boviño. É un xogo que se mantén moi ben. De feito, ten unha versión en alta definición na Wii U que non lle facía falta ninguna. Ten algunha mellora de calidade de vida, mas realmente non lle facía falta, porque gráficamente mantense moi ben o original. Só que no momento non tivo moita boa acollida por iso, porque a xente tiña expectativas diferentes. Quería un Zelda realista e tivo este. E paradoxalmente, hoxe en día é tido como un dos mellores xogos de Zelda, porque realmente é dos mellores xogos de Zelda. Só que claro, tes que pasar esa barreira dos preconceitos de pensar que é un xogo para nenos polos gráficos. E logo un pouco xestión de expectativas por iso, porque a xente está vendo esos gráficos, aparte dese ton máis serio, máis adulto que podía ter o darle, claro, tiña aquí outra cousiña. Bueno, estamos vendo a versión en alta definición e demais. A ver, eu que digo tamén destas consolas en xeral, desta sexta xeración, que aquí son xa consolas que con darlle ese lavado a alta definición son xogos que aguantan bastante ben, ainda que teñen un modelado un pouco máis simple, pero pasa con Play 2, pasa con Dreamcast, pasa con Xbox, que non comentei porque eu xoguei o Panzer Dragoon Horta da Xbox, que ahora está en 4K e 60 frames por segundo, e parece un xogo de agora, é unha pasada. O sea, que xa unha xeración que con únicamente adaptarse aos televisores e resolucións de agora, hai moita cousa que sigue vixente bastante ben. Panzer Dragoon Horta, que vai de plantar verduras e tal. Dragóns. Hai que darlle comer os dragóns, veña, repolo de voador e tal, sí. Repolo. Ben, é dicir que por causa da mala acollida que tivo o Wind Waker, que, por certo, o Wind Waker foi o primeiro xogo que eu reservei na miña vida, no Centro Mail. Cando reservabas, viña cun disco especial que tería o Ocarina of Time e o Master Quest, que é a versión difícil do Ocarina of Time. O que originalmente ian sacar pro 64DD, o addon falido da Nintendo 64. Finalmente sacaron para GameCube nese disco de bonus que só viña se reservabas o xogo. Eu teño. E por causa deste xogo do mala vida que tivo, a secuela, o Twilight Princess, que saiu ao mesmo tempo para GameCube e para Wii, ten uns gráficos realistas. E fixéronno que Link se convertía nun lobisome, porque é unha cousa moi de machos, que dá moito medo, e había que facelo moi de adultos, ese xogo. Moi desa época tamén o de lobisomes, ou Werehogs, sí. E cousas destas. Sí, o Werehogs, sí. Sí. Lobisourizo. Sí. Lobisourizo. Número 5. Vale. Número 5, Luigi's Mansion, o que falamos de Luigi's Mansion.
A GameCube é das consolas de Nintendo, creo que foi a primeira no seu momento que non saiu cun xogo de Mario. Porque tanto a NES como a Super NES como a 64 saíran co seu correspondente xogo de Mario. A GameCube non, o Mario Sunshine saiu máis tarde. A GameCube saiu de saída, con Luigi's Mansion. E o Luigi's Mansion é un xogo en que o protagonista é Luigi e vai de cazar fantasmas. Estás nunha mansión, queda así como mediño, e tens que cazar fantasmas. Que este xogo fixeronlle remake na 3DS, non? Sí. E agora, cal vai sair? Agora para Switch, cal vai sair? O 2? O 2, que era de DS tamén, creo, non? Sí, o 2 era originalmente para DS. Claro. O do remake da 3DS do Luigi's Mansion 1 ten a cousa interesante que originalmente o xogo estaba pensado para xogar en 3D estereoscópico. Entón, na 3DS, podías xogar realmente así e velo como originalmente estaba pensado ese xogo. Seguinte xogo, sexto, Metroid Prime. Outro Xogazo o que eu nunca xoguei. Neste caso ten un remake para Switch, que o remake mellora en todos os aspectos, entón non paga a pena voltar o da GameCube, se pode xogar o de Switch. O que ten é que a secuela, o Metroid 2, só está para GameCube, bueno, para Wii tamén. Entón, eses, de momento, ainda non saíron para Switch. Entón, de momento, se queredes xogar, podes xogar na GameCube ou na Wii. Seguinte xogo, Animal Crossing. O Animal Crossing é unha cousa curiosa porque originalmente no Japón era un xogo para Nintendo 64 chamado Animal Forest, que despois foi localizado para Occidente, para GameCube, co nome de Animal Crossing. Despois volveu ao Xapón co nome de Animal Forest non sei que plus, non sei que, bueno, foi indo e vindo, relocalizándose, traducíndose do xaponés po inglés, do inglés po xaponés. O caso é que foi o comezo da franquía Animal Crossing, que hoxe en día é dos xogos máis vendidos que hai na Switch, o último dos Animal Crossings. A nivel global, non? Como a nivel global? Sí, o sea... Porque houve un Nintendo 64, non? Ou estou rebocado? O de Nintendo 64 non é este, pero só no Xapón. Vale. O de GameCube é o mesmo de 64, pero en Europa, nos Estados Unidos, saiu só na GameCube. Entón, saiu na 64 primeiro no Xapón. Ese mesmo na GameCube en Occidente, e a versión de GameCube volveu pro Xapón despois. É así. Vale, e hoxe en día, grazas á pandemia mundial que houbo, o Animal Crossing é unha franquía moi coñecida e moi querida, porque se entra na súa casa non tiña moito máis que facer. E cando demo non ten que facer, corre o torno as moscas. E dicir que a mí personalmente gustame máis o estilo gráfico que ten o Animal Crossing original, o da GameCube, que o que ten o moderno. Paréceme máis especial, non sei ben por qué. Non sei se é o low poly ou... Non sabería dicilo. E curiosidade do Animal Crossing da GameCube. O Animal Crossing da GameCube ten xogos da NES. Da NES non de Dinamarca, senón da Nintendo, da primeira Nintendo. Sí. Porque originalmente era compatible co e-reader, que era un periférico da Game Boy Advance que permitía ler códigos de barras especiais que tiñan xogos, e entón con iso podías desbloquear no Animal Crossing xogos da NES. Incluso o emulador está programado de tal maneira que se nunha memory card consegues meter unha ROM dun xogo da NES, é recoñecido polo Animal Crossing e podes xogar a él. Porque nun comezo Nintendo debía ter ideas como de vender ROMs de xogos da Nintendo para GameCube, que ao final non fixo. Ao final o que fixo foi sacar para Game Boy Advance unha serie de xogos, bla, bla, bla. O caso, podes xogar xogos da NES no Animal Crossing. E o oitavo xogo máis vendido... Perdón, si queres dicir? Sí, que xa nos leva a falar tamén do 10º, do 11 e do 15. Sí, Mario Party. Xa está. Mario Party é Mario Party. Botas o dado e minixogos pareando. O único especial é que o 6 e o 7 tiñan o micro. O resto, non. Foi o meu primeiro Mario Party, o 4, que veo que está en 8ª posición. Gostaba moito, non sei, foi unha novedade. Era un
bueno, un amigo aquí en Coruña que tiña GameCube, xogábamos iso, creo que era o Tony Hawk 3 e demais, era o que máis lle damos. Bastante ben. E logo cando pillei por fin o de Switch o Super Mario Party, creo que era tal, dixen, ai, parecía moi gracioso antes, non sei. Funcionan mellor os tableiros, non sei. Claro, de Switch sacaron despois outro Mario Party, que non me lembro como se chama agora, que é moito mellor, porque ten minixogos dos xogos antigos. Sí. E ese é moito mellor que o Super Mario Party. Super Mario Party non o compres, non paga. Que neste caso, ainda que marca Nintendo, están desenvolvidos por Hudson Soft. Hudson, efectivamente. Que tiña unha velliña no logo. Hudson Soft. Ben, o noveno xogo máis vendido, porque o 10º é o Mario Party 5, entón o noveno xogo Sí. É o Pokémon Colosseum. Dicir que para GameCube saíron varios xogos de Pokémon, concretamente dous son especiais, que son o Pokémon Colosseum e o Pokémon XD Gale of Darkness, que son RPGs de Pokémon para unha consola de casa. Foron os primeiros xogos de Pokémon que foron RPGs para unha consola de sobremesa. Non se consideran como xogos da saga principal de xogos, mas sí que tiñan conectividade con eles. En este caso, non capturas Pokémon, senón que tens que coller Pokémons escuros doutros adestradores que os teñen que os tratan mal, entón tens que capturalos, despois purificalos, que é unha mecánica que vou despois no Pokémon GO, certo? E despois, eses Pokémon podelos pasar as versións Rubí, Zafiro, Esmeralda, Fire Red e Leaf Green da Game Boy Advance. É dicir que pasar eses xogos é obrigatorio se queres ter a Pokédex nacional completa nos xogos de Game Boy Advance. Porque hai algúns Pokémon que só se poden conseguir desa maneira. Porque Nintendo é así. Nintendo Creatures Game Freak son así, de Pokémon Company. Vale, aparte deste... hai outro xogo de Pokémon chamado Pokémon Box, que basicamente é un xogo para... son caixas de Pokémon para guardar os Pokémon, o que agora sei o Pokémon Home, na actualidade, só que non era online, senón que era na propia consola, non? Guardábase nunha SD. Que ese xogo é carísimo hoxe en día, porque claro, a xente non o compraba, porque non compensaba. Entón, hoxe en día, vale moito diñeiro. Fora do top 10, mencións honoráveis, honrosas, honorable mentions. Vexote vir. Vexote vir a legua. Que vou dicir? Listo. O número 14. O Sonic Adventure 2. Sonic Adventure 2 Battle e Sonic Adventure, porque Sega, como dixo antes o Iago, dividiu os seus xogos nas tres plataformas. Para GameCube centrouse moito nos xogos, para Nintendo xeral centrouse moito nos xogos de Sonic. Entón, o Sonic ten remakes ou ports peores nalgúns aspectos que os originais do Sonic Adventure 2 e 1, nesa orde. Despois saiu o Sonic Heroes, que originalmente foi que é multiplataforma, saiu en Xbox, Play 2 e GameCube, mas originalmente foi feito para GameCube. Entón, a mellor versión dese xogo é de GameCube, que non mos engañe. Despois saiu tamén o Sonic Mega Collection, que é unha colección de xogos da Mega Drive de Sonic, incluído o Sonic 2, que é o indiscutible mellor xogo de Sonic. Tamén saiu o Sonic Gems, que ten o Sonic R, o Sonic CD e o Sonic The Fighters. Creo que con iso son todos os xogos de Sonic. Vale. Tamén de Sega está o Crazy Taxi. Crazy Taxi xogazo, banda sonora de maravilla. Tamén da Dreamcast, herdado da Dreamcast, está o Skies of Arcadia, que tamén é un port mellorado do Skies of Arcadia, tamén moi recomendable. Eu non o xoguei, pero seguro que Iago sabe dicir moitas cousas guardas dese xogo. Creo que tiene no top 3, seguramente agora vai ser po top 4 de xogos favoritos do teu tempo, pero sí, moi bo RPG. E agora, por exemplo, como vendeu poucas unidades, creo que tivo poucas saídas, tamén é dos máis caros que creo que hai para GameCube e demais a tema coleccionismo. Sí, iso tamén falar. Dalle. Perdón, acaba. No, eso. Que vou recuperar xogos máis.
ampliar sobre o do Sonic, claro, que ao final sí que no top 25 de xogos máis vendidos, pois tes 4 Sonics aí de plataformas clásico, que claro, con Mario como só tuvo Sunshine, o resto xa eran o Mario Parties o Thousand, o Paper Mario, que tamén é dos máis vendidos e máis, ou o Mario Kart. Sí. Pois a nivel de plataformas sí que Sonic cubriu un pouco, se alguén quería algo máis que o Super Mario Sunshine nese aspecto. En GameCube funcionou ben iso, tamén eran xogos de Dreamcast dous deles. É dicir, se seguir de Sega, tamén Yuji Naka, coñecido por estar no cárcere e por crear a Sonic, fixo un xogo chamado Billy the Egg Hatcher. Sí, Billy Hatchet. Algo así. Billy, bueno, iso, que tú es un tipiño que ten así como unha crista de Halo. De Halo non o da Xbox, senón de Animal. E vas por aí cun ovo por aí. É un xogo interesante, ten unhas mecánicas interesantes. Tamén o Super Monkey Ball tamén saiu para GameCube. Unhas versións moi boas. O Chuchu Rocket non, o Chuchu Rocket saiu para Game Boy Advance. Por algún motivo. Tamén moi recomendable, mas non está na GameCube. De Sega, o Shadow the Hedgehog, que non falamos dese xogo. Algún día falaremos dele en Outeiro Verde. Porque está nova no de Shadow, a todo isto. Sí, como no de Luigi vai ser máis ou menos a cousa. Despois, xogos de Nintendo. Star Fox. Hai dous xogos de Star Fox que non son exactamente como Star Fox 64, como Lylat Wars, senón que realmente foron outros xogos que despois foron adaptados para o universo de Star Fox. O primeiro deles, de feito, comezou chamándose Dinosaur Planet, o planeta dinossauro, desenvolvido para Nintendo 64, despois pasouse para GameCube e despois meteuse aí co calzador a personaxe de Fox. Ainda así son xogos antigos. Que é de Rare. Que es dicir? O Star Fox Adventure é de Rare. Sí, debo ser dos últimos que fixo para Nintendo, entón. Sí, sí. Porque aparte creo que había un easter egg. No, algún Banjo-Tooie ou algo desto, creo que había diso. Porque a partir de certo punto deixou de facer xogos para GameCube e só podía facer para as portátiles, porque non entraban en competición coa consola coa Xbox. Tamén de Nintendo temos o Pikmin, unha saga moi emblemática. Miyamoto, creo Miyamoto esa saga. Miyamoto quería que fose o novo Mario, que fose unha revolución. Spoiler, non. Mas está moi ben. Eu recomendo que xoguedes. Están agora tamén para Switch, todos, o 1, o 2, 3 e 4, se non me engano. Ou o 3 non está. Bueno, non sei. O 1 e 2 veñen xuntos, podedes comprar xuntos. Sí, o 3 está. O 1 e 2 veñen xuntos, poder comprar. Vale. Non falei tamén, cando falei de periféricos, non falei dun periférico fundamental usado en dous xogos, que son os bongos. Había bongos usados para dous xogos, o Donkey Konga, que é un xogo de ritmo, e o Donkey Kong non sei cantos, que é un xogo de plataformas, mas que se manexa cos bongos. Pum, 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 pum. Que do máis obligatorio case que hai cando hai unha feira destas de videoxogos ou cosas así destas de tal, sempre non falla que vexas uns bongos. Mira que as guitarras de Guitar Hero desapareceron do mapa rapidísimamente, pero os bongos, mira, en Retro Barcelona, por exemplo, había, nas Potaco non lembro, creo que están ou non, pero normalmente tamén había, e demais. Entón, en fin. Para acabar, mencionar pois xogos extraños como Doujin the Giant, que é un pouco, que é como un deus xigante que pode ser un maligno ou benigno coa xente do lugar. Xogos así máis experimentais, o Chibi Robot tamén. Si, o Doujin the Giant xa saíra para 64DD, se non lembro mal. Claro que só en Xapón. Sí, claro, pero aquí saiu, como no caso do Animal Crossing, saiu tal. Falar do F0, que é unha saga que agora está morta, salvo polo F099 que sacaron na Switch, que o F0, a versión do F0 de GameCube, o F0 GX, foi desenvolvido por Sega. O que é curioso porque é a primeira vez que Sega desenvolve un xogo dunha IP de Nintendo. O sea, Sega fixo un xogo para Nintendo con personaxes de Nintendo, que foi o F0 GX, que é un xogo moi bo. Difícil? Moitísimo, pero moi bo. Creo que non esquezo ningún dos xogos que quería falar. Non sei, despois hai moitísimos máis. O catálogo é canela en ramo. Canela en ramo.
Imos completar algo que comenta o público, que así de paso, se hai algún que temos que comentar. Por exemplo, o ese dinos o Animal Crossing, que aí naceu Animal Crossing. Logo Rupert dinos o Star Fox Adventures, que acabas de comentar, o Wind Waker, o Mario Sunshine, o Taz Wanted, que este é un que menciona moito Sara Gordier, que lle mandamos unha aperta, que tamén creo que multiplataforma, por menos en Play 2 tamén saiu, e o Double Dash, son os que nos di aquí Rupert. O Mario Kart Dash, efectivamente. Logo, Marco Sack dinos que o F0GX, perdón, que é o máximo, pero que tamén lle gusta o Zelda Wind Waker, o Pikmin 1 e 2, o Metroid Prime, o Paper Mario, en fin, que infinitos di. JPV tamén queda co Paper Zelda Mario, Wind Waker. Por certo, Paper Mario, que saiu agora o remake para Switch, dese Paper Mario, de A Thousand Ese en concreto, Years vale, Door. que está veo que a dúbida, pero deste mes, o de fai unhas semanas, está ese remake. Sí. E estou aquí buscando imaxes, vale, temos aquí no Twitter tamén. E un que nos falta por comentar, que creo que é interesante, porque ten tamén a súa chicha, dinos Diego Bozón, o Resident Evil 0 e un remake. Un remake bastante próximo, certo. porque o Resident original do 96 e este remake creo que debe ser 2001, 2002, por dille debe andar, ou 2003 como moito, que agora o tedelo como remake Resident Evil HD Remaster ou unha cousa se chama, basicamente, pero está baseado nese de GameCube, que inclui algunha cousiña nova. Falando, perdón, non sei se vais dicir agora, pero falando de xogos deste estilo, pero de outro estilo diferente, o Metal Gear Solid Twin Snakes. A nivel de remix, sí. Pero non quería perder o fío. Iso, tamén, porque di que o 4 non incluo porque pouco menos que se xoga no reloxo Casio calculadora. Pero hai que citar que durante uns meses foi exclusivo, o sea, o Resident Evil 4 saiu nunha consola Nintendo, que tamén estaba esa imaxe de que, bueno, claro, que cosas de Nintendo non podían ter cosas así máis adultas, con sangue e demais, violencia, e o Resident Evil 4 pois tuvo exclusivo, pois creo non chegou o ano, pero despois se un Play 2 e demais, pero iso, que naquele momento era unha cousa un pouco antinatura, contra natura. Que isto viña dentro dunha serie de exclusivos que iba a facer Capcom para a GameCube, e creo que ao final algunos saiu, ou case todos acabaron indo por outro lado. Beautiful Joy, creo que era outro, non sei se o 13 era, no, bueno, algún da 6 cel shading tamén chamativo, pero en fin, o forte era o Resident Evil 4, e xa se viu que despois na época para Play 2, o sea, non lle valeu a GameCube para solventar nada. E había, como se chama este tamén como unha especie de survival horror que me vai sair agora, que é unha personaxe, unha rapaza loira, Eternal Darkness, pode ser? Que se Eternal chama. Darkness, sí. Que tamén era así como dos de saída, creo que tamén era un pouco nesa estela. Creo que ese era por lo menos unha IP creada por Nintendo, non sei se era estudio de ese momento, pero bueno, tamén era exclusivo de GameCube, o Eternal Darkness. E por último, iso, nos di Adrenciño tamén no Twitter, vamos, pincha a imaxe, xa que temos, o Pokémon Colosseum e o Pikmin tamén se queda el con eles. Logo, por aquí, nada, Lilium está mandando. Bueno, o Soul Calibur 2, que acabo de lelo, que saiu na GameCube con Link, Sí. que, por tanto, é a mellor versión que hai, porque ten a Link. E a que non lle vai gustar. Que non lle vai gustar un Soul Calibur romano. Nada, Lilium que nos comentaba aí que xa vai preparando para cando faga un especial da DS, xa casi que veña el directamente. Da DS. E logo nos fala... Lilium, por favor, Lilium, deixa de roubarme cousas. Xa me quitache en galego. Non quieras quitarme tamén agora o podcast de Cucho Gamer. Estou te vixiando, Bueno, pois nada, nos vixiamos non pasarnos moito máis da hora, pois xa levamos casi, imos ir a, bueno, hora e 20 minutos acabamos de pasar, así que ímolo deixar por aquí de momento o directo de hoxe. Gracias a xente que estivete de hoxe no directo, que tamén, bueno, pois hoxe tamén son estos como son un pouco máis temáticos así en sí, pois bueno, ás veces non se coñece ou non chama a materia, pois tamén estamos a veces menos xente, con 69 había máis xente por cousas obvias. Isto sempre pasa. Por lo que sexa. Pero bueno, gracias a toda a xente que estivete hoxe por aquí, tamén a xente que estedes no iVoox, YouTube e Spotify. Antes de marchar, lembrarvos que sí. E Vox non ten nada que ver con Xbox, non?
Non, sería iVoox, de todas maneras, por se queremos xa poñernos como din as cousas. E nada, para poñernos ben en serio, e por se queredes acabar de pillar máis datos, pues tedes libros sobre videoxogos en Alita Comics, que xa sabedes que patrocina Recuncho Gamer. Efectivamente, nada, aparte de telos en Santiago e en A Coruña, pues tedes a súa página web que é alitacomics.com, que se estás vendo isto no YouTube ou no Spotify, tedes aquí a ligación xa para que vos quede cómodo, e xa buscar así libros para ler no verán. E tamén, pues, sacaron agora, teño unha de estos así como peluches que son como coxins, así cousas suaves. Hai cousas de Pokémon vin outro día que mellor non pases por aí, que quedas aí xa con todos os aforros que gañamos hoxe. Non está economía a xente da Alita Comics un mes máis, e o resto, pues tamén eso, graciñas por pasarvos por Recuncho Gamer. En canto solventemos aquí a cousas de YouTube, estará a reportaxe da Retro Barcelona. Seguramente, claro, se estás vendo no YouTube é que xa está, porque se está subido o podcast, está subido outro. Así que vemos aí en breve. En nada estará tamén Fátima Pego xogando aquí no Recuncho Gamer. Temos tamén a Camaño e a Meixeiras por aí tamén na reserva, que van a estar nada os vídeos. Aí aplausos entre o público, ou John. Que me gusta Camaño e Meixeiras. E nada, iso, que estamos reta por cortar da música, dale. Nada, eso, que estamos ca reta final da temporada, que estiraremos un pouquiño aí cos Xogos Olímpicos, porque tamén queremos facer como cousa relacionada cos Xogos Olímpicos, así que nada, quedan 2 podcasts, pero máis contido na canle de YouTube. Así que graciñas, John, por hoxe aquí cubrirnos sobre todo no tema GameCube. Sei que ti ibas sobrao, así que dos monxes, así que imos con música de despedida. Xa puxen esta, vou poñer outra. A ver esta que tal son. A ver que tal. Ben, pois sí. Nada máis. Moi equipo esta música. Sí. Pois nada. Vémonos no próximo podcast, no próximo vídeo. Nada máis. Que vaya todo ben, cuidadvos. Saúde e gordido. Chao, chao. Saudiña.